Os vellos non deben namorarse. Ese é o título da única obra de teatro que escribiu Castelao, e vai de tres vellos que se enamoran perdidamente de tres rapaciñas novas. Nesa obra hai unha canción, Cántiga dos Boticarios, que é unha sátira do amor que sinte un vello boticario sobre unha moza. Ata aí non vos sona moito a canción, verdade? Pero se vos digo que esa moza se chama Lela, a que xa non sona máis. Nos estamos na Praza da Quintana, en Santiago de Compostela, e este é o lugar no que se escoitou por primeira vez en Galicia Lela. Curioso, verdade? Que unha canción que nace como unha broma se acaba transformando nun dos máis fermosos relatos sobre amor imposible que se escribiron en galego. Porque Lela é unha canción de amor, non? Lela é unha canción de amor. Sí, de amor, de arte, de ilusión. De amor, que alguén que lle gusta unha rapaza. É un pouco triste, pero bueno. Esa tristura ou, non sei, melancolía da despedida. Pareceme un tema tremendamente emocionante, o sea, ten unha carga de dramatismo grandísima. De tristeza e alegría ao mesmo tempo, é unha canción moi especial. Este é un canto de amor, pero de amor non correspondido. Tú, se non ves a obra, non sabes de que trata. É a peza que lle cantaban a Lela, que é a namorada do boticario, entón, pois sí, ata certo punto é unha canción de amor. É unha peza fermosísima, unha peza de amor. Mais ben unha peza de amor é unha peza de desamor. Igual a letra é de amor, pero que o que transmitiu o compositor ca música é máis sombrío, de carácter máis intimista que de amor. Melancolía, melancolía. Un símbolo galego, un símbolo do amor galego. Pois sí, hoxe en día Lela é unha canción de amor, a pesar de que naceu como parte dunha obra de teatro chea de ironía que recomenda aos vellos non namorarse, xa vedes. Os primeiros en cantala coa melodía que agora coñecemos foron Cantigas e Agarimos, e tamén os primeiros en gravala, en 1977, pero cando realmente se popularizou foi no 96, cando Carlos Núñez a incluiu no seu disco A Irmandade das Estrelas, na voz da portuguesa Dulce Pontes. A mí chamoume moito a atención porque era unha melodía belísima, cun certo toque a tuna, pero como quería sacar Lela desa ambientación, pois pensei que unha voz como a de Dulce Pontes sería perfecta. Lela é tan sinxela, unha cousa super sinxela que ten que ser con pura emoción. Se non hai emoción, non funciona. Cando gravamos Lela foi tanta emoción que Dulce Pontes rompeu a membrana do micro. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. As ruas molladas de tanto como choveu. Lela, Lela, Lelinha, por quem eu morro, quero mirar-me nas meninhas dos teus olhos. Não me deixes e tem compaixão de mim. Sem ti non podo vivir.
do teu corazón. Dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame alento cas túas palabras, dame selme do teu corazón. Dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor. Leña, porque eu non quero mirarme nas meniñas dos teus olhos. Non me deixes e ten compasión de mí. Sem ti non podo vivir. Esta que vedes é Lela, a moza que inspirou tan fermosa canción de amor. Así a dibuixou Castelao para a sátira teatral na que se ridiculiza o amor desesperado do vello boticario don Saturio pola moza Lela. Falamos outro día. E cando? Pois cando veña por máis xarope para meu pai. Ai, que tarde! Canto máis tarde, máis ilusión. Abur, Saturio! Abur entón, Leliña, abur! Na obra os vellos non deben namorarse. Don Saturio lembra os seus tempos de estudante, cando acostumaban a rondar as mozas con románticas serenatas. E no medio deses recordos, imagina que o rodean antigos compañeiros dedicando unha canción á súa amada Lela. Están as nubes chorando por un amor que morre. O autor desta obra teatral é, polo tanto, quen escribiu a letra de Lela, un dos máis insignes artistas galegos. Ata os máis pequechos da casa saben xa a quen nos referimos, non? Era un señor que a miña profe díxome que fumaba moito. Sí, entón eu dixenlle, pois a min pareceme a Joaquín Sabina, porque tamén fuma moito. Era un home bo, polo que dixen, con gafas, un gorro negro. Eu creo que era un home que defendía o galego. Fixo varias cousas, bastantes cousas distintas, tuvo moitas profesións. Eu penso que era un home moi seguro do que facía. Nótase que sabe dibuixar. Pois sí, a letra é do mesmísimo Castelao, unha das principais figuras da cultura galega e do que se teñen escrito milleiros de páxinas. Pero sabémolo todo sobre Castelao, ou non? Foi un político importante. Escritor, artista, bueno, tiña un humor moi negro. Escritor galego. E naqueles tempos pois foi algo moi grande. Era un excepcional debuxante, un dos máis importantes debuxantes da historia da arte occidental, e non estou exagerando. Foi un artista, o artista quizáis máis resaltable que temos, e que ademais, como decíamos, era polifacético.
Castelao era só un neno cando coñeceu a emigración. Marchou de Rianxo, onde nacera, coa súa nai cara a Pampa, Argentina, onde seu pai montara anos antes unha taberna almacén. Alí aprendeu folclore gaucho e a tocar a guitarra como a eles. Volve a Galicia para estudar mediciña en Santiago. Co seu humor característico, dixo que estudara por amor a seu pai e decidira deixar de exercer por amor á humanidade. Mentras estuda en Compostela faise moi popular. Colle sona como caricaturista, participa en actuacións teatrais e parladoiros, é compoñente da Tuna, asiste a todos os bailes cantos pode e comeza a mocear con Virxinia Pereira, unha moza da estrada coa que casará. Castelao, cando iba a ver a Virxinia a estrada, empregaba os carruaxes do meu bisavó, que se chamaban carruaxes Mato, e ademais tiña tamén unha hospedería e unha tenda, entón Castelao, cando iba a ver a Virxinia, non só empregaba os carruaxes, senón que tamén se quedaba a facer noite ali na súa pensión. Castelao e Virxinia tiveron só un fillo que morrería con 15 anos. O mesmo Castelao tivo problemas de saúde dende moi novo e bordeu a cegueira toda a súa vida. Aínda así, a súa actividade cultural e política a prol de Galicia foi imparable. En 1941, un ano despois da súa chegada a Bos Aires como exiliado, estrea ali Os vellos non deben de enamorarse. Os milleiros de galegos que entón vivían na capital argentina agardaban a obra con enorme expectación e para tal estrea coidou con mimo todos os detalles. Castelao, cando concibe esta obra, non só se ocupa de preparar o texto, tamén prepara as escenografías e as máscaras que utilizan distintos personaxes na representación teatral. No ano 41 Bos Aires foi algo que tivo significado non só para os exiliados, tamén para os emigrantes, porque se trataba dunha obra simbólica para todo o teatro galego, representativa e tamén da autoría dun home que era modélico na súa concepción de Galicia e na súa fidelidade aos principios máis sans, máis puros e máis auténticos da colectividade galega. Leliña, porque me morro, quero mirarme nas veniñas dos teus ollos, non me deixes e ten compasión de mí, sentir non podo vivir, dame alento cas túas palabras, dame ferme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame alento cas túas palabras, dame ferme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor. No Museo de Pontevedra gárdase a colección de Castelao máis importante do mundo, incluídos os orixinais dos vellos non deben de enamorarse, xa sabemos, a única obra de teatro que escribiu. Temos dúas primeiras versións, a primeira que foi a que regalou ao seu amigo Rodolfo Prada e despois unha segunda e definitiva que foi a partir da cal se estreou en Bos Aires o 14 de agosto de 1941 e uns meses despois en Montevideo. Por unha parte, inclúi os textos que podedes ver do seu puño e letra. Este libro incluía tamén as figuras, el mesmo diseñou, era un artista moi completo, moi meticuloso, non hai ningún detalle feito ao azar, e aquí aparecen pois as esceas, o resultado final para a creación dos telóns, e tamén incluye este libreto pois as cancións que el creou para esta representación. A música que tiña orixinalmente Lela non é a que coñecemos hoxe. Non sabemos quen a compuxo, pero grazas a que se conserva esta partitura, podemos saber como soou naquela estrea en Bos Aires. Castelao indicaba no texto que debía ter un aire coas cancións da Tuna, e se vos fixades, parécese moitísimo a coñecida Fonseca. Nas
Cantigas e Agarimos sería a agrupación responsable da estrea en Galicia de Os vellos non deben de enamorarse, 20 anos despois da estrea en Arxentina. Tamén aquí a expectación era enorme. En Cantigas preparaban con entusiasmo todos os detalles, e como non tiñan partituras nas que basarse, encargaron ao director artístico da agrupación, Rosendo Mato Hermida, que crease a música para os diferentes momentos da obra que a requiren. Rosendo sempre estivo vinculado á música, sobre todo ás bandas. Tocou na de Vilalba, onde naceu, na de Compostela e na popular de Arca, unha das de máis sona de Galicia, que ademais dirixiu durante 34 anos. Este home paciente e humilde, incansable traballador a prol da música, foi o autor da fermosa melodía na que hoxe recoñecemos Lela. Eu traballaba en Correos e ao salir sempre nos atopábamos polo Franco e por ali e tal. E iba cas más detrás e asubiando ou tarareando, pero aqueles tempos era continuo. E dixo, oye, pero non é que non me sale isto e tal. Foi un traballo moi arduo para ele porque non estaba acostumbrado a compoñer. Eu veía no Armonio ali de Cantigas con un lápiz e unha goma poñendo notas e borrándoas continuamente, ensayaba cando algún acorde o tiña feito, ensayábamolo e pasamos así días hasta que un día empezamos a ensayar unhas cousas un pouco distintas. Cando nos dimos conta, Lela estaba acabada e acababa de nacer a canción de Lela. Acababa de nacer Lela, pero en Cantigas e Agarimos non sabían se poderían estreala. Unha obra en galego, da autoría de Castelao, era vista con recelo polas autoridades e agardada con entusiasmo polo público. A estrea estaba anunciada para as festas do Apóstolo de 1961, para a noite do 25 de xullo. 4 días antes, en Cantigas aínda non recibiran o permiso para a representación. O permiso chegou en último momento, non sabíamos aínda que o podíamos facer. Había unha inquedanza e un medo por as autoridades de que houbera unha manifestación, porque sí foi unha manifestación, pero cultural. A xente estaba, que ven Otero Pedrallo e tal, salíamos todos a ver a Otero Pedrallo. Que veñen a ser máis de Castelao, todos a ver a ser máis de Castelao. Fora precioso. Toda a intelectualidade galega estaba entre o público. Ninguén quería deixar de render esta homenaxe a Castelao e os ideais que representaba. Eso foi algo espectacular. A Quintán estaba chea. Había policías por todos os sitios. E dije, pero que fan os policías nos camerinos? Bueno, camerinos que eran os soportais da Quintán, pero metidos polo escenario, tiñamos que mandar baixar. O medo que tiñan era tremendo. Empezábase a hablar de separatismo, de nacionalismo en aquel entonces. A estrea dos vellos non deben de enamorarse na Quintana foi moito máis que unha representación teatral. Converteuse en todo un símbolo, polo que tivo de reivindicación política e porque marcou o renacemento do teatro galego. Os vellos non deben de enamorarse segue a ser a obra máis representada da nosa dramaturxia. O que sí foi impresionante o día seguinte, notabas que aquelo empezaba a ferver. Entre o que se decía na prensa, o que se falaba na calle, e logo, a partir daquela, sí que foi un resurdimento total do teatro e de toda a actividade folclórica en Galicia, pero brutal.
Lela, bueno, é unha canción moi sentida, moi bonita, que, bueno, eu creo que en boa parte das versións que existen toca sempre o corazón. E que hoxe é todo un clásico que non creo que haxa un músico galego que non lle apeteza facer unha versión ou tocala, non? Ou se non tocala, sí que sentila por dentro, porque a verdade é que, xa digo, ten unha carga dramática, bueno, como poucas. Esa temática, esa letra, é unha melodía moi fermosa. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Pois realmente é unha canción que quen pode ter a tesitura axeitada para cantala é unha canción que gusta cantar. Para gravar Lela con Dulce Pontes seguín unha pequena estrategia. Non lle ensinei Lela ata a tarde da grabación, porque entón así eu estaba seguro de que ela cantaría a primeira vista, a primeira emoción, o primeiro amor. Rematou a última nota, abrimos os ollos, a sensación de esta. Porque eu morro, quero mirar-me nas meninas dos teus olhos. Não me deixes e tem compaixão de mim. Sem ti não posso vivir. Despois da publicación da versión de Carlos Núñez, Lela colleu unha fama internacional e colleu vida propia máis alá da obra de teatro na que originalmente foi escrita. É curioso, verdade, comprobar como unha peza, que en principio tiña unha función satírica, acabou transformándose nun dos máis fermosos relatos de amor imposible escritos en galego. Pero imos ao gran. Deben ou non deben namorarse os vellos? Bueno, esa obra é tamén retranqueira. Pero deben ou non deben namorarse? Bueno, depende de quen. E quenes deben namorarse? Os que crean no amor de verdad. E os que non? Os que non. Os vellos a certas edades, como eu, por exemplo, non quero que nos enamoremos. Pero estarán en edad de namorarse os vellos? Eu creo que sí, cada quen, eso non depende da edade, cada quen é libre de enamorarse cando queira. Porque la vida continúa, no se acaba porque tengas muchos años, de hecho yo los tengo. Calquera idade sí, sí. Hombre, tes menos probabilidade, non? O amor debe existir nos vellos e máis nos novos. Chegando o momento, vamos supoñer que cousa que a mí non me pasa, pero vexo en outros, que se rimen uns con outros para vivir xuntos, por non estar solos. Sempre hai tempo para o amor? Sí, home. E por que? O amor nunca está de máis. Deben ou non deben namorarse? Non se deben namorar. Pero por que non? Porque non saben o que fan. Pero como que non saben o que fan se xa son vellos? Perdón, non sabemos o que facemos. Bueno. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, leliña, porque eu morro. Quero mirarme nas meniñas os teus ollos. Non me deixes e ten compasión de min. Sen ti non podo vivir. Cando Castelao non recomenda o namoramento dos vellos na súa farsa teatral, está facendo outra simpática caricatura da sociedade que tamén coñece. E non fai máis que seguir o pensamento popular acerca deste asunto que sempre foi motivo de chanza. Tradicionalmente estaban mal vistas en xeral as segundas nupcias e peor se eran de persoas maiores. Hoxe pode nos parecer así como raro e chocante, pero tiña a súa lógica, era evitar novos herdeiros, habría que repartir máis a propiedade e podía haber outro engadido, e que a moza acabara por ser infiel, entón sumábanse máis problemas aínda.
Cando hai un tipo de relación que non é ben vista, había protestas. Entón, no caso dos vellos, era chocalladas. Armaban unha chocallada, pero durante bastantes días, especialmente a véspera e o día do casamento. Iban, tocaban chocas, por suposto, e despois calquer cousa que fixera ruído. A min o título sempre me fastidiou. Pode ser bonito e rechamante, pero por que non se van namorar os vellos? Por que non nos imos namorar os vellos? Deben namorarse, sí. Por qué? Porque todos temos dereito a namorarnos. Se el quere, pois el tamén pode. Eu penso que os vellos son libres para namorarse, pero de alguén da súa edad, non dunha rapaza nova. Bueno, se a moza o quere tamén o vello, por que non? Todo o mundo ten dereito a namorarse, pero dunha rapaza... Penso que de namorarse cando eres vello a mí pareceme ben. Sí. Por qué? Porque nunca hai edad para o amor. Lela é unha canción que en Rianxo, como un símbolo, levamos escoitando desde nenos. Cando Castelao escribeu, pois supoño que sentía un apego por isto tamén aquí por Rianxo, entonces parece que recollemos ese mismo sentimento e que o levamos con nós tamén a interpretalo. Castelao nunca perdeu a esperanza de volver a Galicia. Estando xa enfermo, sentíase cansado de vagar polo mundo, de ver países diferentes. Decía, ningún como o noso, e oxalá que retorne de novo algún día para morrer ali onde nacín. Castelao é un referente casi en todos os sentidos que fixo, en toda a súa vida e o traballo que desenvolveu. Unha figura galega que, vamos, un exemplo a seguir. Para mí é un icono do pueblo e de Galicia. Recolleu moi ben o ambiente rural que coñeceu perfectamente e, ademais, o que pasa con xente como Castelao non é só que o vira, porque outros vírono e non quixeron velo como era, non o retrataron como era. El vio con simpatía, quería o seu país, e iso notase. Con toda probabilidade que mellor ata o día de hoxe nos retratou. Escollí dunha rapaza que vai levar o seu fillo á escola, pero el non quere, porque dicen que lle pegan. De dúas chicas que penso que están falando dos seus amores. O meu debuxo é dun home que lle dice a un rapaces que a nosa terra non é nosa. Están as nubes chorar. A Galicia que retratou Castelao é distinta a que coñecen estes rapaces, pero entenden a súa mensaxe, porque a esencia é a mesma. E cando cantan Lela, saben que están revivindo as súas palabras, envoltas na fermosa melodía de Rosendo Mato. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, lela, leli,
canción reflexa en sí pois ao mellor algo máis que unha canción, é o pensamento galego, é a forma de ser, que é unha canción que está como triste, como os días de Galicia cando chove, pero á vez pois é unha canción que os nenos a toman con alegría. Gústame cantala. Porque é unha canción que fala de amor. Transmite sentimentos. É moi bonita, é moi profunda.